Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos hoxe? Moi ben. Moi ben, cheiños de enerxía, verdad? Para comezar a clase. Vamos, Noemi, dalle máis fuerte, máis fuerte. Pensa que é Silvia aí. No, eu son contra a violencia. Aí, Ves, máis estou fuerte. dando casi máis flow que violencia. Diñe unhas clases a Noemi, porque aquí cada un vamos aprendendo dos outros, xa aprendín a bailar ou intentalo. E Noemi e Anxo, nun momento que miramos, estaban aí practicando eses golpes. Vina, ben, va ser a súa primeira clase bastante ben. Xa estou preparada para unha clase grande de boxeo. Ben, pois imos a comezar, como a sempre, mobilidade articular de arriba a baixo e imos alá, co pescozo hacia un lado e hacia outro, suave, vale? A un lado e outro. Moi ben, suave, movimentos suaves. Eso é, ahora paramos no centro, baixamos suave, subimos suave. Sin hiperestender aí a zona do pescozo, movimentos curtos. E imos a pasar agora á zona dos ombreiros, imos a dibuixar círculos cos brazos, cada vez máis amplios. E recordo que outro día estábamos falando de lambonadas, do que nos gustaba comer fora do que ven sendo os hábitos saludables. E, bueno, teño un pouquiño de curiosidade de saber que lambonadas lle gustan aquí a esta xintiña. Así que ideme dicindo aí, cambiamos de sentido. Cal é esa cousa que non se pode comer que vos sempre picades? As gominolas, as nubes. Ah, gusta, eres golosa, non? Sí. Silvia, ti? Bueno, eu fui moi golosa e é verdade que agora A cintura. escapo todo o que poido delas. Pero, bueno, sempre habrá algún día desos que tes un antoxo e dices, bueno, eu quero comer, apetéceme isto, que é o que te suele apetecer? Pois aí sí que che vou dicir con perdón que as merdas máis merdas, pois igual Cambiamos. Cando me dá o antoxo ou pois é que non se pode dicir marcas, pero así destes redondiños pequeniños, Sí, creo que me fago unha idea. radiadiños que saen grande en pequeno. Que ten un círculo no medio. Que ten un círculo no medio, Vale. son malísimos, pois aí vou. Eu tamén son deses, Tamén? Sí, pero moi pouco. Xuntamos os xeonllos, ti, Noemi, Hai unhas chocolatinas que teñen galleta e caramelo dentro que son a miña perdición dende anos inconfesables. Pero non as tomo. Solo que se as sí, hai en solo casa. miras para elas, non? Cambiamos. No, solo se as traio querido pa casa, que entón, pois, A culpa para o marido, como sempre. pois sempre. Trae algunha pa aquí. desas Pulsos que e tamén me gustan. nocellos. E ti, Anxo? Hai o chocolate sempre, Ai, eres dos meus, lo. E ben, para a próxima clase imos a facer aquí un debate, a ver de que é a xente, si de, ahora que dis, chocolate blanco, chocolate negro, chocolate con leite, que hai moitos. Bueno, pensade na casiña e o próximo día falamos sobre isto. Moi ben, ahora que acabamos a mobilidade articular, imos a pasar ao quecemento. Entonces, vamos a facer dous exercicios para ir aumentando un poquinho a temperatura do corpo. O que imos a facer é unha marcha, aí, 45 segundos, vale? Pouquiño a pouco, con movimentos un pouquiño máis, eso, un pouquiño máis de movimento. Moi ben, Estrella, aí, ese ritmo. Veña, que vou salir disparada, Vai salir disparada. Sí. Ánimo, un poquinho máis, un poquinho máis rápido. Vamos aí, collendo temperatura ao corpo. E ahora imos a levar o xeonllo arriba e acompañando do movimento de brazos, vale? Aí, quentando ben o corpiño, elevo ben. Flexión de cadeira, elevando aí xeonllo arriba, eso é. Últimos segundiños. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, moi ben. E para a clase de hoxe o que ides a necesitar é unha colchoneta e halteres de mans. Non tedes halteres de mans? Unhas botelliñas, algo con peso, vale? E se non temos colchoneta na casa, sírvenos facelo encima dunha alfombra ou mesmo nunha toalla, vale? Así que preparádevos porque comezamos. Estábamos aí falando sobre o que nos gustaba, os chocolates, non? Algúnha vez pecamos, e pecamos con calquera cousa. Pecamos con nachetes con queixo. Onde peco eu? Pois co chocolate. Pecamos con unhas magdalenas, De lambetadas gustanme moito as nubes e as gominolas. cereais recheos de chocolate.
Teño unha chea de antollos. Imos a facer o primeiro exercicio, que ven sendo o agachamento ruso con encollemento de ombreiros. Entón, collemos os halteres de man, imos a colocarnos da seguinte maneira, separamos os pés máis da anchura das cadeiras, as puntas dos pés miran cara fora, collemos halteres de mans, aí estendidos, e o que vou a facer é, levo, facendo unha flexión, levo o cu hacia atrás, os brazos estendidos, subo apretando glúteos e encollemento de ombreiros, vale? Cara as orellas. Entón, fixadevos que o cu vai a cara atrás, que os xeoños non sobrepasan a punta dos pés, mirada ao frente e subo e levo ombreiros cara a nós. Baixamos, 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 eso é, e arriba. Imos a facer 10 repeticións, eso é, 4 tempos, 1, 2, 3 e 4. Volvemos, cuño hacia atrás, encollemento, e volvemos, apretamos glúteos, apretamos abdomen e seguimos traballando. Eso é. E unha última. Moi ben. E agora relaxamos os ombreiros e imos a repetir este exercicio outra vez, vale? Unhas 10 repeticións. Bueno, durante a clase, Anxo como que me quería picar aí co tema de Peña, imagínate que Silvia, que tal? Bueno, sería xogando. Total, ela máis eu sempre estamos así De broma, e os piques que hai son sans e non me imagino pegarlle a ninguén, que eu son unha persoa non violenta. Colocámonos na posición inicial, pés separados, máis da anchura das cadeiras, puntas dos pés miran cara fora, brazos estirados, collemos aire hacia baixo, flexionando e soltamos arriba, eso é. Volvemos, van 2, van 3, van 4, seguimos, moi ben esa espalda reta ao baixar. Máis reta, anxo, cando baixo, eso é. Separamos un poquinho máis os pés estrella, un poquinho máis, eso é. Flexio, moi ben, moi ben, moi ben, arriba, cantas van? 10. 10, veña, voume fiar. Levo 2 anos, máis ou menos, e fago kickboxing, que me gusta máis usar as pernas, pero de vez en cando tamén fago boxeo. Pois non, a verdade é que o boxeo non o toquei. O que si fixen foi jiu-jitsu e defensa personal. E outro día facemos aquí unha clase para todos, para Estrella, para Silvia e para quen faga falta. Eu apúntome, Bueno... Isto vai ser unha combinación entre o peso morto e o remo. Ben, colócome nesta posición, pés separados, anchura das cadeiras, coloco as mans nesta posición así, e o que vou a facer é flexionando un pouquiño os xeonllos e levando o cuño hacia atrás, vou baixando, baixando, levando os halteres mans preto do corpo, baixo, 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 sobrepaso o que ven sendo a altura dos xeonllos, mirada ao frente, sacando o peito, espalda reta, e aquí o que fago é recollo, cambiando a posición das mans, volvo e apretando glúteos subo. Repito, levo os halteres de mans preto do corpo, o cuño hacia atrás, flexiono un pouquiño os xeonllos, brazos sempre están estirados, e flexiono cóbados, preto das costelas, volvo e arriba. Vale, imos a facer 10 repeticións. Imos alá. Baixamos, halteres de mans cerca dos xeonllos, recollo, volvo a posición inicial e subo. Perfecto, moi ben. Baixamos, esa espalda reta, sacando o peito, e os cóbados, preto dos costados ao baixar. Cambiamos a posición das mans, eso é, van 4. Van 5, sí señor, mirado ao frente, os halteres de mans cerca dos xeonllos sempre do noso corpo, van 6. Moi ben, van 7. 8, apretamos os glúteos ao subir, elevamos o ombligo cara dentro. Eso, unha última. Perfecto, moi ben. Imos a repetir este exercicio, vale? Relaxamos uns segundos e vamos a volver a facer unhas 10 repeticións, vale? Entón, imos colocándonos, mesma posición, pés separados, anchura das cadeiras, collemos, imos baixando, baixo, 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 espalda reta,
flexiono e subimos. Eso é. Baixamos, flexiono e subimos, mantendo esa espalda sempre reta, sacando o peitiño hacia fora. Eso é. Arriba, arriba, estrella. Eso é. Cada un o seu ritmo na casa. Importante ter a espalda ben reta e apretar os glúteos ao subir, vale? Para non dañar a zona lumbar. Estamos facendo un traballo da zona da espalda, dorsais, lumbar, de glúteos, moi ben, de isquios. Vamos, traballando todo o corpiño. Cantas van? Non teño Están tan concentrados que xa nin saben. Vai, unha última. E arriba, moi ben. Perfecto. Relaxamos. Eu, a verdade é que nunca conto repeticións. Eu fíome 100% dos meus compañeiros. Se din que levamos 5, 5. Se din que levamos 20, 20. Pero eu nunca as conto. É que cando a cousa se empeza a complicar ou concéntraste ou non sae. Pero, bueno, eu sei que Estrella vai nas contando sempre, a verdade é que hoxe fieime dela e dos meus compañeiros. É que eu iba xa no peso morto, iba concentradísima en non irme hacia adiante, en ir para baixo, non sei que, eu non me daba para contar. Sí, porque tampouco quero facer demais, entonces prefiro ir así. Ademais son de letras, que non son de matemáticas, pero procuro leválas contadas. Ahora combinamos a elevación de talóns co empuxe de ombreiros. Entón, fixadevos, pés separados a anchura das cadeiras. O que vamos a facer primeiro, bueno, e as mans aquí, a altura dos ombreiros, nesta posición, cóbados preto das costelas. Collemos aire nesta posición, vou a soltar, elevo os talóns primeiro e unha vez que estón aquí arriba, estendo, volvo e o chan, vale? Subo talóns, estendo brazos, recollo e o chan, vale? Imos a facer 10 repeticións. Comezamos, arriba talóns, estendo, baixo, aí, cada un o seu ritmo, 4 tempos, eso é. Iso é. Os cóbados que non se abran moito. Baixamos, van 4. E aquí a mili, Home. Eso é, seguimos. Ánimo. Controlamos a baixada sempre. Van 2 máis, quédanos 2. E quédanos a última. Moi ben, relaxamos e agora imos a traballar no chan, vale? Bueno, a min o que, claro, pasei media infancia de puntillas, media vida ainda sigo pasando, entón, bueno, aí ainda teño algunha facilidade. Si non foi o mellor exercicio que fixen porque é coordinación ao final, é facer o exercicio en 4 tempos e sube e baixa e non sei que e pesaban as halteres, entón... Imos a seguir traballando, combinando exercicios e agora o que vamos a facer é mantendo aí o ponte de glúteo, que é manter a pelvis arriba, sempre traballando aí. O que imos a facer é combinalo con empuxe de peito, de acordo? Entón, agora, o que imos a facer? Colocámonos na colchoneta, pés separados, anchura das cadeiras, collo os halteres de man. Eu só pensei que nos libráramos. No, non nos libramos os halteres de man. Ben, agora, os halteres de man vamos a colocarlos desta maneira, os brazos, os cóbados, a altura dos ombreiros, formando un ángulo de 90 grados. Imos a elevar a cadeira arriba, sempre mantendo a pelvis arriba, a cadeira arriba, apretando sempre os glúteos. Nesta posición vou a coller aire e soltar, xuntando arriba halteres de mans. Baixo flexionando e subo, estendendo. Manteño e apreto o glúteo sempre, ombligo hacia dentro, e imos a facer 10 repeticións. Van 4, flexiono, tocando os cóbados no chan, e estendo, tocando os halteres de man arriba. Van 7, traballando a zona do peito, a zona lumbar, os glúteos, os isquios. Cantas quedan? Esta é a última. E última. 10. Vale, baixamos e descansamos uns 10 segundiños e imos a volver a facer o mesmo exercicio, de acordo? Vamos ben?
Imos. E vexomos moi ben, cada vez mellor, teño que recoñecer. Así que, arriba subimos glúteos, apretamos e aí empezamos a traballar. Unha, eso, soltando aire arriba, levando o ombligo cara a nós. Eso, Eso. Moi ben, moi ben, moi ben. Un poquinho máis arriba, Noemi. Aí, manteño aí ese traballo. Anxo os pés, aí as plantas dos pés ven no chan. Moi ben, Estrella. Cantas van? 8. 9. Eu de Estrella fíome, dos outros xa non me fío tanto, E última. 10. Moi ben. Deixamos halteres de mans a un lado, collemos xeonllos e levamos hacia nós, vale? Recollemos aí un segundiños, aliviamos a zona lumbar. Moi ben traballado, chicos? Sí, señor. Perfecto. E ahora imos co último exercicio, de acordo? Moi parecido. Ahora, o que imos a facer é mantendo a posición que tiñamos antes. Antes tiñamos os brazos nesta posición, non? Traballábamos aquí a zona do peito. Ben, agora imos a traballar igualmente a zona do peito, pero tamén a zona da espalda superior. E como imos a traballar? Ben, da seguinte maneira. Agora vão a estender, manter sempre os brazos completamente estendidos, o cu ben arriba apretando, e agora o que imos a facer é, sin flexionar os cóbados, levo hacia atrás os braciños, collo aire e solto, elevando hasta a altura dos ombreiros, de acordo? Manteño arriba, glúteos activos todo exercicio, mantendo a pelvis aí arriba, collemos aire hacia atrás e solto, arriba, collo aire hacia atrás e soltamos, arriba, brazos sempre extendidos, levo hacia atrás. E temos que notar aí, na zona das escápulas, como nos tira, zona da espalda superior, tamén traballamos un poquinho o peito, concentramos aí, facemos un exercicio de concentración aí na zona do peito, activando, todo exercicio manteño o cuiño arriba, apretando os glúteos para non dañar zona lumbar, traballamos tamén os cuádriceps nesta posición, imos a facer dúas máis, que xa perdín a conta. Pois pasaste. Bueno, non pasa, mellor sempre aquí pasarse que quedarnos cortos. Última. Moi ben, baixamos. Descansamos 10 segundos e xa para terminar imos a repetir este mesmo exercicio e xa, digamos que traballamos o corpo dunha maneira excelente, vale? Así que volvemos ahora a posición de inicio. Subimos, mantendo aí arriba. Collemos aire hacia atrás. E soltamos. As Vamos subir. As halteres tocan o chan ou... Pode tocar no chan, sí. Pode tocar no chan e subimos, vale? Sempre o movimento controlado, sin mancarnos, sin facernos daño. Eso é. Seguimos. Contade en alto. 5. O cuño máis arriba, anxo, non tanto os pés máis preto, así máis cerca. Eso é. Non tan abertos. Eso é. 8. Van 8, quedanos dúas, perfecto, aí, 9. ombligo hacia adentro, un poquinho, Noemi arriba, ese cuño, e última. Genial, deixamos os halteres a un lado, collemos as pernas, levamos os xeonllos hacia o peito e relaxamos esa zona, de acordo? Moi bo traballo, e vos na casa estou seguro que tamén o fixeste de maravilla. Cambiamos o sentido. Moi ben, agora o que imos a facer é o seguinte. Imos, tal cual estamos así, mira, apoiamos os pés no chan, colocamos unha perna encima da outra e agora imos a agarrar a perna que está tocando o chan, vale? E levámola hacia nós, aí estiramos os glúteos, de acordo? Agarro aí. Tira. Tira, verdad? Sí. Imos a baixar agora as pernas, despaciño, imos a colocarnos de pé, imos a acabar de estirar o que ven sendo o tren superior, esa zona dos ombreiros que traballamos bastante hoxe, levamos hacia nós, primeiro hacia un lado, cambiamos de brazo, só nos queda un, que é para estirar a zona do peito, que tamén o traballamos nestes dous últimos exercicios. Collemos ahora atrás e abrimos aí ben o peito, desta maneira, eso é. Sacamos ben o peito hacia fora. Moi ben.
E aquí damos por terminada unha sesión máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias, Xentiña, por acompañarnos un día máis. Sei que sodes fieles e que estades aí con nós cada día traballando. Recordade, estade activos, é moi importante, vale, para a nosa saúde. Eu son Edio, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, Xentiña, así me gusta. Campións, esa estrelliña. Dame logo. Vamos para lá, veña.